empezamos con música, e despois imos os primeiros poemas, despois se interviría Xosé Luis, ca Solteiros Musical, a primeira, despois iría a parte de prosa, outra intervención musical, e o segundo bloque de poemas. Estamos tonales con intervención musical. Bueno, porque recordamos que estamos nun ring, Teresa. Claro, é que o importante é que marquemos a idea do ring. A idea do ring que é o título do libro. Moi ben, Yoli, en este ring, que quixeches tú aí transmitir? Por que ring? Neste ring hai combate físico, pero tamén hai moito combate psicolóxico e psíquico. O sea, unha guerra psicolóxica como nos mellores momentos da estrategia. Sí, hai, efectivamente, hai poesía política, hai poesía tamén moi intimista, hai poesía de corpo, moito golpe, pero no so físico, como dixi, tamén de alma, moita alma. Teresa, enfocar eso coa voz, coas maneiras, como facemos, mestra? Pois haberá que buscar o equilibrio entre ese tono máis íntimo e o tono forte que implica un golpe, porque se agora lle damos un golpe físicamente a ela, se nos déramos un... Sí. Iba a decir unha palabrota, pero non la digo. Unha leche, unha gorda. Esa. A ver, a violencia como simboloxía. Exactamente. É que a violencia está... A loita cun mesmo para sobrevivir ante as adversidades. A loita do mundo no que vivimos, a dualidade do mundo no que vivimos, non? Eu creo que eso plasmas perfectamente no libro, esa dualidade persoal, interna e exterior, o mundo contradictorio que temos. Un tanto deshumanizado, non? Sí, bueno, tamén. O que conleva moito a soedade, non, dos individuos. A min, cando estaba lendo o poemario, non sei, recordábame un tango, creo que se chama Cambalache, esa mezcolanza de cousas, ese xogo casi, porque fire case a vista, que todo este mezclado, da igual, todo vale, todo sirve. Un pouco brutal. Incluso a veces dá a sensación de que é un poema caótico. Hai caos e luz, hai non? caos, É hai caótico moito total, caos. pero despois ten unha orde que dis tú, non é caótico, a ti a onde vai. Sí, O sea, claro. está dirixida a facerme creer que isto é un puñetero caos, pero a tía sabe moi ben, estivo canalizando por onde temos que seguir e pegou no golpe de gracia ao final. Estructura sutil. Encantoume. Grazas, De verdad que sí, grazas. un poemario recomendable, ring, loitador e batallador como autora. Con moitísima forza, imaxes que ás veces recordan o surrealismo absoluto, totalmente, son moi surrealista. Nalgúnas imaxes é como se de pronto fose un flash, o que ves, teño que Como se te miran a leche que vas vindo estrelas. Sí, a verdad que... E despois, bueno, pues, falei no texto ese xogo lingüístico que tamén é revolucionario, sobre todo nalgúns poemas. Intento ser un pouco transgresora. Transgrede todo, na lingüística. Desde o título hasta todo. Total. Sí, o título xa te dá o primeiro golpe. Escribo dende a alma. Son explosións que saen da alma e que as manifesto como saen. Maravilloso. Parabéns, Vou Yoli. saludazos. Un auténtico placer formar parte deste trío. Gracias. Deste trío. Moi ben. Quero darlle as A ver, ya. Quero dar as gracias aquí a estas maravillosas mulleres, Marina Sánchez, a Teresa de Besa, porque sempre contribúen ás miñas presentacións dunha magnífica maneira. Son grandes. Ti Gracias, tamén, sempre de preciosa. corazón. Ti tamén, é un soler. E gracias ao Liceo, e gracias a José Luis Troitiña, e gracias a Belino, e gracias tamén a nosa xente do redor, e gracias a Esteban, que nos está grabando neste momento. E hai que, como di, turrar la cultura, e como di Marina, hai que turrar. Temos un equipo maravilloso, estará Troitiña na guitarra. A chuvia non nos para, a chuvia non nos para. Moitas grazas, amigos. Non nos dá parado, Grazas. non nos dá parado. Bueno, Belino, por nada, que vimos do ring. Eu non sei se ti eu saberemos golpear así como nos manda Yoli,
Pero bueno, que tal estuvo o acto? Como viches todo? O acto espectacular. Eu penso que máis que a presentación do libro, de un libro, foi unha verdadeira exposición teatral da obra. Fixestes unha maravilla de presentación a tal extremo de que había momentos que queríamos aplaudir o público e non nos atrevíamos para non romper o encanto. Genial. E, bueno, este sitio onde estamos, tamén sabes que impón, non? Sí. 175 anos. Sí, Do noso Gran Liceo. No Gran Liceo de Ourense, e en canto que vin do libro que listes moitos poemas, pois sí, efectivamente, unha loita no ring contra un mesmo, contra o mundo, contra a injustiza, contra a maneira contra o xeito de ver que ten a vida, que ten a autora da vida, non? E, claro, nas verbas túas e na da compañera Teresa de Besa, non? E realzanse, non? A propia voz da autora tamén non podía ser menos, porque ademais tamén recita con unha paixón e con unha forza, que a mesma forza que a que escribe, non? Sí. Este sería tamén un libro que firmaría seguramente o noso compañeiro o Chino, porque isto tamén é un ring, un golpes contra a vida. Se cadra no caso de Alberto máis físicos, porque el si foi campeón de boxeo, pero no caso de Yolanda, pois é magistral, un ring magistral en 17 asaltos, creo. 17, xustos. Aparte, no 17 caímos. O 17, ademais, é un número un pouco tráxico, non? Dixestes, sí, moi espiritual. Moi espiritual. E despois, pois, bueno, como soubestes transmitir as tres, pois foi genial. De verdade, foi unha presentación distinta, e os meus parabéns, se me permites un consello, agora que non nos escoita ninguén, que a xente o siga en Marina Sánchez, Canal Cultura, porque ali vai poder recoller todo, porque entre o que gravou Marina, o que gravou o noso cazamomentos Esteban, Pablo Cid, que eu che farei chegar, pois é que vas a facer unha recopilación e vas a levar os, non sei se ouvintes tamén, porque sabes por que digo ouvintes? Porque ás veces escoitote na cama, e poño os vídeos e cerro a iPad para que non moleste a luz, entón en vez de verte escoitote. Que maravilla. Pero, bueno, é como escoitar a radio. Por eso dormes ti como un paxariño. Por eso durmo, si que sabes como durmo eu, a veces xa durmo demais. Así que lle decimos a nosa xentiña do redor? Bueno, pois nada, que foi un acto moi sentido, basicamente, tamén coa mensaxe de Paco Ascón, que nos lo mandou dende a Veiga, a través de ti. Mira, estás Adeus, Teresa, gracias, mestra de teatro, aí onde haxa, Teresa de Besa. E bueno, que Paco Ascón tamén chegou. Paco estivo, nunca mellor, estivo a través da súa voz e da súa palabra, e cando falou comigo, cando me dixo que iba a mandar isto, que che fixen chegar, díxome que había non sei cantos centímetros de neve, o outro día 50, e que estaba vendo caer as folerpas da súa ventana. Señome, pois esa imaxe poética tes que a levar a un poema, a ver agora que fai, por correcto xa ten alá. E nada, que sepas, Paco, que agora mesmo, cando terminemos, imos eu máis Marina, pedimos que nos firmen o libro e, por suposto, xa che pasarei a conta. Chao a todos. Venga, un bico moi grande a todos, amigos. E parabéns, Marina. Parabéns, moitas gracias, Abelino. Mirad para aquí, por favor. En la ventana